Imos esgotando, pouco a pouco, mes de marzo. En nada, bueno, en Santiago de Compostela xa demos cabida a Semana Santa, xa hubo pregón, algún que outro acontecemento, as festas da Pascua de Padróns, achegando as atraccións, en fin, que seguimos para adiante, que o tempo non se para. Hoxe, como digo, temos tamén unha mañá bastante interesante. Hoxe luns non haberá hai debate. Por que? Porque é tradición acudir á poxa das uñas de San Lázaro e, bueno, pois todos os grupos, todos os representantes políticos pois queren estar ali e, bueno, pois aprazamos ese tempo de debate. Sí que falaremos de política e imos a ver como van as cousas polo Concello de Pontecesures. Sacaban unha nota de prensa outro día recriminando a perda dunha festa singular que, bueno, pois que xa tiña as edicións suficientes como para fixala no calendario. Bueno, pois aproveitando esa festa que non existe da Lamprea en Pontecesures, recibimos aquí no noso estudio o portavoz do Grupo Popular, Manuel Vidal. Moi bo día, Manuel. Bueno, que o coñecen polo segundo apellido, déxeme encender aquí para que se escoite. Manuel Vidal, como é o segundo apellido? Seaje. Seaje. Sí, eu son, para moita xente, Manolo Seaje. Manolo Seaje. Bueno, pois benvido a este estudio, Manuel. Imos comezar por este dato, esta nota de prensa que mandaba o Grupo Popular en Pontecesures, grupo que evidentemente está na oposición, gobernando está o BNG e o Partido Socialista. Vostede foi alcalde dende o 16 ata o 23, agora está na oposición, e recriminando a perda dunha festa da Lamprea que, sen lugar a dúbidas, esa zona pois pinta moito a Lamprea. Que sucedeu con esa festa, Manuel? Bueno, eu quixera empezar a entrevista de hoxe cun agasallo. E o agasallo que che trouxen é un pin da Lamprea. Hai poucos pins de Lamprea e ese é un pin da última edición que se fixo no ano 23. Graciñas, ¿no? A vos. Sendo vostede alcalde foi a última edición. Sí, foi a última edición. Pois que maravilla, A ver, tradicionalmente, pois, Pontecesures está vinculado inexorablemente ao río Ulla a través do que representa non só a nivel deportivo, aí está pois, o club náutico, toda aquela xente que fai deporte no río, sino tamén por os aproveitamentos pesqueiros. E no que se refiere a estos últimos, pois o tema da Lamprea é un tema importante. Nestas campañas que van do mes de xaneiro ao mes de abril, pois tradicionalmente os baleiros, que son, así se denominan os pescadores de Lamprea, pois son os que con esas nasas butrón recollen as lampreas do río. E tamén tradicionalmente, ou polo menos viñase facendo durante 25 edicións hasta o ano 23, pois poñíase en valor tamén ese produto. A partir do ano 23, como ben dís, pois non se levou a cabo. Un cuarto de século, 25 anos de trayectoria. Hai 25 edicións xa de... Pero é moi estrano isto. A ver, a Lamprea é un peixe escurridizo en canto a... Bueno, é dicir, eu confeso, sendo alcalde, pois a veces, pois, claro, hai que prever con bastante tempo un pouco para ter cantidad suficiente. Certo é que depende de pois certas condicións, basicamente de canto caudal de agua leve o río, como este a agua, a temperatura, o vento, bueno, que depende de varias variables. E a veces pois hai máis ou menos dificultade para conseguila, pero cal non foi óbice e así se demostrou que durante 25 edicións fomos quen de sacala. O actual equipo de goberno, pois, bueno, aludindo a esa volatilidade do peixe, por decilo así, pois decideu que non había suficiente, o cal nós para nada non estamos para nada de acordo, máis que nada porque este ano foi un ano excepcionalmente de abundancia de capturas e así o dixeron tamén os propios baleiros, co cal non entendemos esta deriva, ¿no? Recuperarse, evidentemente, este tipo de festas gastronómicas que habelas ailas é un revulsivo económico, é unha fin de semana, é un tempo de... Canto duraba a festa? Era unha fin de semana habitualmente? Ou eran xornadas que se estiraban máis? A fórmula, digamos, a última... A fórmula máis a caída viñase facendo con un ou dous fins de semana antes. Facíamos unhas tapas de Lamprea,
máis que nada porque había xente que ao mellor meterse de cabeza a comer unha lamprea de 1,2 kg, ao mellor pois lle daba un pouco de parraque e entonces iba tomando petiscos e bueno, como maneira de entrar ao mundo de degustar a lamprea, pois era un xeito pois ben acaído, non? Entonces, pois, incluso unha semana ou 2 semanas anteriormente facíase o tapé a lamprea e o día de San Lázaro, que sempre cai pois 15 días antes do domingo de Pascua ou o domingo anterior, o domingo de Ramos, facíase esa exaltación da lamprea en carpa, cociñada polas cociñeiras de lamprea e se servían en racións con arroz e picatostes preparada a bordelesa como era habitual en todas estas edicións, ¿no? Hai vontade do grupo de goberno de retomalo, de atender a suxerencia do Grupo Popular? Nos o que quixemos poñer sobre todo en tela de juicio é iso, primeiro, cuestionar esa escasez. Non ten sentido que a alcaldesa sala dicindo que tiña unha reunión e isto non pode ser porque non hai lamprea, cando nas mismas notas de prensa os propios baleiros salen dicindo que nunca habían visto lampreas de semejante tamaño como as deste ano. E eu direi aquí un pouco tamén como casi primicia, dicir, eu teño conversas con algún baleiro de Pontecesures que estaba disposto a ceder 100 lampreas gratis para facer a festa. Eso é casi o 50% das lampreas que se fan. Falando con eles, co que pescan en 2 días a flota de baleiros fais unha festa da lamprea sin ningún problema. Co cal eu non admito, nin tolero que se me diga que hai escase de lamprea, porque eu sei... Había vontade, os profesores había vontade e había peixe no río. Entonces, a mí non me cabe como disculpa isto que se plantexa. Este é un dos temas, como digo, pero gustaríame facerlle unha pregunta así xenérica de, claro, pois deses anos que estivo gobernando vostede como alcalde, a liña que non sei cales eran os parámetros de búsqueda da mellora dos veciños e veciñas de Pontecesures, cale a liña de agora, non sei, unha valoración do que está facendo o actual grupo de goberno, que, bueno, pues algúns puntos supoño que confrontarán coa liña que ten o Grupo sin duda, Popular. A ver, políticamente, pues claro, partimos de posicións ideolóxicas pois absolutamente contrapostas. Non obstante, eu creo que a ideoloxía e a política non ten que facer perder de vista a realidade. Sobre todo a nivel local, non? Exactamente, é dicir, Pontecesures ten 3.100 habitantes, escasos 7 km cuadrados, pois é unha política casi de porta a porta, non? E cando tomamos posesión no ano 23, eu tiña máis ou menos clara que había 4 ou 5 líneas importantes. Basicamente unha delas e un pouco o referente que fai que un veciño perciba o seu concello, a bondade do seu concello, é algo así tan un pouco etéreo que pois hai boa ou mala calidade de vida. E iso de definir boa ou mala calidade de vida, pois aparte de ser un concepto bastante subxetivo, si parte de un sustrato que é claro, é dicir, pois que a recollida de lixo, co abastecemento, saneamento, depuración, calidade do aire, calidade das instalacións deportivas, calidade dos parques infantiles, sea cando menos amable. E nesa liña pois foi un pouco na que estuvemos traballando. Fixemos proxectos importantes en canto á recuperación de terrenos cara ao espacio portuario para darlle, pois bueno, eses espacios de lecer. E despois tampouco non despistando esos elementos da idiosincrasia propia da identidade popular, por decilo así, como era, por exemplo, a festa do churro ou a festa da lamprea, non? E vemos un pouco que nestes últimos anos, e así o vimos criticando, pois que hai un pouco pois unha especie de indolencia, unha desidia en canto a ese tipo de cousas. Grandes proxectos que o Partido Popular había deixado encarrilado, pois ou ben desapareceron ou ben están. Eu a tesis que teño é que calquer cousa que levara a miña asignatura ou logo do meu partido había que descartalo por sistema. E é unha cuestión que teño asumida e creo que é así porque a realidade o demostra, non? Entonces, pois bueno, un pouco
esa, digamos, frustración, ¿no? E a veces pois tamén o palpamos porque, bueno, é dicir, nós falamos coa xente e vemos un pouco, tomamos o pulso día a día, porque en Pontecesures toparte ca o 90% da población non é difícil nun día a día. E si hai, pois eso, esa inquedanza, e neste caso, por exemplo, que viñemos hoxe, no tema da lamprea, non se entende moi ben por que cando as condicións son favorables nos escudamos en, pois non sei, en disculpas quizá o nos entender vagas, non? Pontecesures ten unha situación moi próxima a concellos colindantes, un deles o concello de Padrón. Vese como cabeceira dese punto, desa comarca a nivel comercio, é autosuficiente Pontecesures como para non abandonar o propio municipio para dependendo que situacións, un pouco a estrategia como comarcal, non? A ver, certamente, bueno, a pesar de que, bueno, Padrón xa cambia de provincia a Coruña, digamos que si ben noutras épocas si había esa sana rivalidade Pontecesures-Padrón, Padrón-Pontecesures, eu creo que está máis que superada. E hoxe en día, pois, hai moita xente de Padrón que ven a Cesures e moitísima xente de Cesures que vai a Padrón, ese non é o problema. Certo é que, a nivel servicios, Padrón, como era xa tamén cabeceira de comarca, da comarca do Sar, pois tiña, pois ten uns elementos diferenciadores e ten un pulo que ao mellor non pode ter Pontecesures por extensión, población e por dotacións, non? Sin embargo, un pouco nesa línea, eu creo que e o que falábamos ao principio, en temas, pois eso, como identificamos a bondade de onde vivimos, non? E históricamente Pontecesures tuvo unha tradición comercial importante. Certo é que destes últimos anos para aquí se ten perdido, ten ido a menos. E o que se pretende, ou creo que a línea que habría que encamiñar, é buscar un pouco tamén ese elemento diferenciador e tamén axudar a nivel fiscal incluso, darlle ventaxas comparativas aos novos asentamentos de poboación e de industria en Pontecesures. Eu recordo, pois, un pouco con pena, non? Naquel ano 23, donde habíamos apostado moi forte pola creación do Parque Empresarial da Tarroeira en Pontecesures. Aquelo, pois, por máis que fixemos plenos, fixemos rodas de prensa, informamos de todas as maneiras posibles, houve un colectivo de xente posiblemente instigado polos que hoxe están gobernando, que encheron Pontecesures de pegatinas, como é un nombre, instigando e un pouco axitando o avispeiro para que eso finalmente non se asentase ali, aducindo motivos do máis vago e que non estaban nin tan siquiera pois respaldados por ningún informe serio. Eu cando fago unha cousa gústame telo atado e ben atado, é que si no, pero justifique a resposta, e as miñas respostas sempre quedaron xustificadas. Aquilo creo que a fecha de hoxe creo que foi unha magnífica oportunidade para xerar riqueza en Pontecesures, xerar riqueza e posibilitar asentamento de nova poboación. Se se asenta nova poboación, xerase demanda interna, se xera demanda interna, créase Producto Interior Bruto. E iso é unha maneira de ir xerando riqueza e tamén incrementando a calidade. Hai eleccións no 27, vostede será, bueno, poñamos que sexa vostede o candidato, pretendo selo. Pretende selo. Vai retomar este proxecto? Retomaría este proxecto? A idea é deixalo donde lo habíamos dejado el día anterior, de que nos fomos. De aí retomado, sí. Exactamente, é dicir, nos temos claro e seguimos tendo claro cales son as líneas maestras do noso programa e é recuperar aquelas cousas que durante estes 3 anos están latentes ou simplemente nin se moveron dun caixón. E entendo que son proxectos interesantes, porque son proxectos que melloran, pois, en tema, por exemplo, abastecemento, saneamento, depuración,
o actual equipo de goberno, o 65% da agua que sale dos depósitos non sabe onde vai, pérdense millóns de litros de agua en Cesures e non sabemos onde están. Proxectos como Millón Aeronáutico por fugas, sí, bueno, fixeron unha auditoría e dixeron, bueno, o 65% sí, de agua. como está abastecemento? Está moi mal. Hai unha serie de parámetros, 12 medidas plantexadas polos auditores para correxir esas desviacións. A fecha de hoxe non se fixeron ningunha das 12. E, bueno, a estas alturas da película ou moitos da empresa ou me temo que non van a chegar. Proxectos, xa non digo o tema polígono, que é un tema donde, bueno, ten moita máis chicha porque parte de moitísimos máis parámetros e tamén aí, pois, necesitase a tutela inexcusable tamén de organismos supramunicipales, co cal, pois, bueno, habría que leva máis tempo, pero proxectos que están aí, pois, o proxecto do Náutico, que estaba aí con casi 1 millón de euros, máis de 1 millón de euros, para a reforma desa edificio emblemático e que dá cobertura pois ao club con máis licencias de Galicia de piragüismo, pois sigue tamén aí latente. Hai un proxecto alternativo que todavía non se moveu nin a primeira pedra e como eso podía dar infinidade de exemplos. E é un pouco o que me leva a pensar desde, bueno, co sesgo que ten isto que digo, porque estou falando como político, pero que non me convence isto. Cando será o seguinte pleno, Manuel? Este luns temos pleno. Este próximo lunes, 7 días, sí. Sempre facemos o último lunes de cada 2 meses, 2 meses. Que se vai valorar? Que puntos hai por aí que poda reseñar? Hai un punto que me ten tamén así un pouco preocupado, que xa habíamos feito a súa correspondiente crítica cando... Proposta do grupo de goberno. Do equipo de goberno, cando tuvemos constancia del. E é un pouco replicar algo que tendes tamén aquí en Santiago de Compostela. É unha especie de fondo, de banco de solares, donde o que se pretende é, según palabras da alcaldesa, dicir, facer como se fora unha medida estrela para evitar pois o estado ruinoso de algúns inmobles ou de algunhas edificacións, amparados en unha suposta expropiación e poxa sí, que se falou tamén desos locales, que dicir, eso, home, eu non sei, a documentación enviáronalo outro día para ler, eu estou estudiando en detalle pois todos os informes xurídicos, pero, dicir, eso non resiste un análisis serio alá onde o leve, dicir, eu se son propietario dunha vivenda, pois, e son o alcalde, pois hai, pois, digamos, ferramentas a nivel municipal para tratar de encauzar a situación sin chegar á expropiación, e despois que eso nun recurso contencioso eso non resiste un análisis serio por ningún lado. A labor do Concello non é convertirse en poxador de edificios, máis que nada porque eso aléntase por un lado pois casi unha especulación urbanística e despois é iso, é dicir, nos criticábamos que parece casi máis ben unha medida de apoio os ocupas que outra cousa, non? E me parece que tamén é un tema insólito, habendo como hai cantidade de problemáticas de bastante máis entidade, poñerse a xogar a poxar edificios, non me parece nin serio. Un punto controvertido, entón. Sí, eu creo que sí, vamos a intentar, bueno, dar a nosa... Primeiro, manifestar o noso desencontro coa medida, primeiro porque non ten sentido. Non me consta de que haxa ningún sitio donde eso funcionase, nin tan siquiera con éxito, non? E despois, pois, tratar de decirle que, bueno, que hai medidas alternativas para sacar adiante antes deso, e infinidade de proxectos que teñen aparcados nun caixón que lle podían empezar a sacalos porque o tempo se nos echa encima. Pois repasando por riba algúns dos temas que como digo, teñen que ver coa vida do Concello de Pontecesures. Ben é certo que hai nesa linde provincial. Sí, estamos aí en... Hai unha ponte que separa sí. E que separa tamén a distribución das provincias,
Pero bueno, non deixa de ser un punto estratégico tamén da nosa área de influencia que hoxe quixemos coñecer en base a esa nota de prensa que nos enviaba ata esta redacción o asunto da lamprea que pode parecer un tema menor, pero que ao final non deixa de ser un revulsivo para mover a economía, para que a xente visite o Concello de Pontecesures e poida disfrutar pois dun manxar que non a todo o mundo lle gusta a lamprea. Eu son dos que sí. Sí, no, e aparte, que decir, o que se trata un pouco é de poñer en valor esa e despois de pois que signifique unha seña de identidade. E eu sempre poño exemplo, é dicir, pois a mellor hai anos de escasez, pois temos que ser inventivos, que decir, claro, dentro de nada, pois haberá festa do salmón na estrada e haberá festa da anguila en Valga, e ningún dos dous pescan nada. Pois Manuel Vidal, graciñas por vir ata aquí. Estaremos moi pendientes de, bueno, pois de todo o que ocurre neste concello e nada, que o invitamos calquera outro día a que veña por aquí. Gracias polo convite. Graciñas. Falando co portavoz, co Grupo Popular, co portavoz do Grupo Popular en Pontecesures.